En marzo de 2016, o Pleno boirense aprobaba por unanimidade de todos os grupos con representación na corporación unha iniciativa plenaria presentada precisamente por Boironovo, na que o equipo de goberno se comprometía a elaboración dun plan integral para a recuperación da rúa principal. Segundo Boironovo, máis dun ano despois, o Concello non investiu nin un só euro neste proxecto, nin ten solicitado tampouco ningunha subvención para acometer a súa mellora, e a zona segue a día de hoxe cunha imaxe bastante degradada. O alcalde de Boiro vense de gastar, Juan José Díaz vense de gastar máis de 100.000 euros en acometer unha obra que ninguén lle pideu, que é enlousar con recortes de pedra as inmediacións do parking de Anegral. Máis de 100.000 euros que ninguén lle pideu. En cambio, clamores populares, como é que se arranxe esta rúa principal, que é un clamor popular dos veciños, que aquí o que prima é sacarse a foto e poñer a placa. Cando o proxecto non é tan sinxelo, cando hai que facer un proxecto a medio e longo prazo que dure máis dunha legislatura, cando non está claro quen se vai sacar a foto e quen vai poñer o seu nome na placa, entón o alcalde de Boiro di: eu non quero saber nada, e deixa á súa sorte sitios tan emblemáticos como esta rúa principal. Ante a falla de ideas por parte do Executivo local, Boironovo proponlle ao equipo de goberno a declaración da rúa principal e a súa contorna como área de rehabilitación integral, botando man tanto do Plan Rehabita 2015-2020 da Xunta como tamén do Plan Estatal de Vivenda 2018-2021. Vamos levar ao vindeiro pleno municipal unha proposta concreta que xurde a raíz dos novos programas que están dotándose a nivel tanto do Estado como da Xunta para a rehabilitación de zonas degradadas en cascos urbanos, como é, en concreto, o Plan Estatal de Vivenda previsto para o ano 2018 e 2021, no que encima da mesa se vai a poñer subvencións para que os veciños de zonas que se atopan en estados degradados, como é o caso da rúa principal e do Boiro Vello, podan acceder a subvencións tanto para a rehabilitación da súa vivenda como a accesibilidade á mesma, con melloras tanto en colocación de ascensores como para as cobertas dos edificios, arranxos de fachadas, temas de acceso a internet ou mesmo medidas de aforro enerxético coa reposición de novas ventás a este tipo de edificios.